primer lugar, que me considero moi afortunado como técnico de haber podido realizar este proxecto e a dirección de obra. En primer lugar, porque o proxecto consistía basicamente en recuperar un entorno bastante abandonado, é un entorno que coñezo e que levo disfrutando bastantes anos del, pola miña condición tamén de veciño desta parroquia. Tratábase dun proxecto, en principio, sinxelo, en cuanto a pouca complexidade das obras a realizar, en cuanto ás obras constructivas, pero, lóxicamente, moi delicado desde o punto de vista ecolóxico e medioambiental, posto que se trata clarísimamente de introducir unha serie de elementos constructivos nun entorno moi especial. Estamos falando dun entorno con unha flora, unha fauna moi específica, e, polo tanto, o que se trataba era de intentar armonizar o máximo posible estes elementos constructivos un pouco coa naturaleza que é circundante. Unha das prioridades a nivel medioambiental, en materia de medio ambiente, era a recuperación e a posta en valor do río Caselas. Eran moitas as problemáticas que naquele momento acechaban, problemas graves de contaminación, de vertidos, un certo abandono prolongado no tempo das súas marxes, e realmente estábamos a falar dunha zona valiosísima, pero tamén bastante deteriorada. Esa riqueza deste humilde río, que ten 12 kilómetros, estámola a poñer en valor, pero nestes 12 kilómetros temos un enorme potencial medioambiental e económico, e é importantísimo poñelo en valor. Temos esa sorte tamén aquí de ter a unha serie de protagonistas, a señora Encarnación, o señor Perfecto, o señor Vitoriano e o señor Paco de Ricardo, que pretendemos que representen o espírito que dende hai moitísimos anos, eles que foron protagonistas históricos de moitas das construccións e da vida diaria da zona do Picado, pois sexan eles, en representación dos veciños de Entenza, en representación de todos aqueles veciños da ribeira do río Caselas, os que protagonicen este acto de inauguración